Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos adiante ca información nesta xornada de mércores, día 25 do mes de febreiro, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Antes de comenzar o informativo, recordarlles a todos aqueles que tiveron atrancos para ver as diferentes televisións a través do repetidor que hai en Villanueva, que é da Xunta de Galicia, que nos comunican que xa está arranxado. Esperemos que especialmente na zona de Meirama, Baixa de Cerceda, etc., xa reciban os canles con normalidade. Hoxe falaremosles tamén de un suceso, xa que foron detidos aquí en pleno centro de Cerceda, dous homes que fixeron varios roubos, non só en Cerceda, sino en toda a área metropolitana da Coruña. Falaremos deso. Tamén este sábado hai sábados de baile, falaremos de unha exposición que se pode ver sobre arte gráfica. Tamén este domingo hai unha actuación de acordeóns no auditorio. O polígono do Acevedo sigue medrando, falaremos deso, como tamén das xornadas a administración cerca de ti, as que se poden anotar para obter, por exemplo, o certificado digital. Escoitaremos a concelleira Catrina Queijo falándonos delo. Aínda queda o Antroido de Meirama, do que falaremos, e tamén da Poseidón Reis, desa carreira de obstáculos, tamén da carreira Os 11 das Vías, e tamén falaremos do aniversario do Colexio Cruce, e hoxe nos pararemos para ver unha reportaxe de unha magnífica colección de máquinas de escribir que ten unha funcionaria do Concello de Cerceda. Deso falaremos, como do tempo. As previsións para mañán son de que de novo retomaremos o anticiclón, aínda que de cara a pasado mañán volverá a entrar outra fronte. Como decíamos ao comenzo do informativo, a Garda Civil, no marco da Operación Currelos, que así se chama pola poboación aquí preto de Cerceda da Laracha, detiveron a dous varóns xa vellos coñecidos con antecedentes de 41 e 33 anos e veciños da Laracha un e outro de Arteixo, como presuntos autores dunha trintena de delitos contra o patrimonio no área metropolitana da Coruña, moitos deles cometidos no noso concello, en Cerceda. A investigación se desenrolou polo equipo Roca da Compañía de Santiago en colaboración coa Policía Local de Cerceda e a Garda Civil tamén de Santiago. As investigacións se iniciaron tras detectarse un incremento de roubos con forza en instalacións municipais de Cerceda, por exemplo, no Centro Social de Pontoxo, nas instalacións deportivas do Roxo ou en trasteiros e garaxes da Rúa Rosalía de Castro ou Tierno Galván. Nunha fase inicial, os delincuentes se centraron en actuar en dependencias públicas, pero despois dirixiron os seus intereses a propiedades privadas, en especial garaxes e trasteros de comunidades residenciais. A policía pudo contestar tamén que os implicados actuaban de xeito coordinado utilizando un inmoble na localidade da Laracha, en concreto en Currelos, aquí ao lado de Cerceda. Aí tiñan a súa base logística para almacenar os efectos roubados, decille que o ámbito de actuación deste grupo abarcaba de xeito itinerante os concellos de Cerceda, Oleiros, Culleredo, Cambre, Carral ou Arteixo. A operación alcanzou o seu punto central o pasado xoves, día 19 de febreiro, no casco urbano de Cerceda, donde un dispositivo de vixilancia permitiu localizar os sospeitosos en pleno acto delitivo. Intentaban roubar nun garaxe na Rúa Rosalía de Castro e tamén na Rúa Tierno Galván. Tras interceptalos, se comprobou que o condutor carecía de permiso e ademais presentaba indicios compatibles co consumo de sustancias estupefacientes. Conducían un Seat Arosa de cor gris e intentou arrollar a Garda Civil e foron detidos. Posteriormente, os axentes practicaron un rexistro no domicilio en Currelos, donde lograron recuperar un revólver do calibre 36, ademais de varias ballestas e carabinas de aire comprimido, así como importante cantidade de material relacionado cos roubos perpetrados, como ferramentas, enseres e obxetos de diversa índole. Na xornada do día seguinte, o venres entraron en prisión. O Tribunal de Instancia de Sección Civil e Instrucción número 3 da Coruña dictou o ingreso en prisión
para os 2 detidos a quenes se lle imputan presuntos delitos de roubo con forza, tenencia ilícita de armas e atentado contra a autoridade e a seguridade vial. Ambos presentaban, ademais, requisitorias xudiciais previas e un amplo historial de antecedentes por feitos similares parecidos aos xa cometidos. Cambiamos totalmente de tema. Este sábado que ven, día 28, hai sábados de baile. No local social de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho, a partir das 7 da tarde ata as 10 da noite, o dúo Arena será o encargado de poñer a música nunha nova edición de sábados de baile este sábado, día 28, no local social de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho. Falámosles agora de unha exposición que poden ver xa na sala de exposición Xosé Neira Vilas na Biblioteca Municipal de Cerceda. A exposición onde amosan a mostra do 19º Premio Internacional de Arte Gráfico Jesús Núñez, un premio patrocinado dende a Diputación da Coruña. Dende onte ata o próximo día 19 de marzo se pode ver esta exposición de luns a venres polas tardes de 3 a 8 e os sábados pola mañán de 10 a 12 na Biblioteca Municipal de Cerceda. Decille que paralelamente haberá un obradoiro de gravado para 15 plazas gratuito. Este obradoiro será mañán xoves, día 26 de febreiro, pola tarde, dende as 5 ata as 9 na Biblioteca Municipal de Cerceda. É gratuito para maiores de 12 anos. Un obradoiro de gravado ao que poden participar 15 persoas, 15 plazas, mañán xoves, día 26 de febreiro, pola tarde, de 5 a 7 na Biblioteca Municipal de Cerceda, coincidindo con esta exposición. Se alguén quere participar, ten que anotarse previamente. Ten que chamar ao teléfono 981 68 50 01, que é o teléfono do Concello, polas mañáns. Máis temas, este próximo domingo, día 1 de marzo, a Escola de Acordeóns Alborada, coa colaboración do Concello, organiza, como eles lle chaman, unha invasión de acordeóns. Será no Auditorio Municipal de Cerceda ás 7 da tarde con entrada gratuita. Lembren, este domingo, ás 7 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, a actuación de acordeóns a cargo da Escola de Acordeóns Alborada. Si queren tamén ter máis información, poden chamar ao teléfono 667 374 409. Falámoslles, o igual que o fixemos onte, do polígono do Acevedo, que sigue medrando. Actualmente concentra 35 empresas e xera 2.600 postos de traballo e que supón un dos polígonos máis activos da provincia. Empresas como Malasa, Indupanel ou Saicapac desenrolan a maior parte desta actividade nesta área industrial. O polígono de Acevedo se inaugurou, lembre, no ano 2000, da man do entón presidente da Xunta, Manuel Fraga, e do alcalde de Cerceda, José García Liñares. A primeira empresa en poñerse en marcha foi Celtibox, agora Saicapac, no ano 2001. O polígono, con 500.000 de metros cadrados, xa tivo unha ampliación e agora o Concello xa está tramitando unha segunda ampliación de 430.000 metros cadrados. Comercial Malasa e Montaxes Mecánicos de Galicia, Monmega, acometen entre os dous sendas ampliacións, unha delas unha parcela de 11.908 metros cadrados e outra de 3.500 metros cadrados. En calquera caso, sigue ampliando o polígono industrial do Acevedo, unha ampliación que está xerando tamén e vai a xerar de novo máis empresas e máis postos de traballo. Como decíamos nos titulares, o martes, día 3 de marzo, a semana que ven, se celebra unha nova xornada de Administración cerca de ti. Chámase así, Administración cerca de ti. Este martes, día 3 de marzo, ás 11 da mañán, no viveiro de empresas no polígono industrial do Acevedo, unha xornada divulgativa sobre a administración pública e a súa accesibilidade, sobre trámites e as xestións máis frecuentes con resolución de dúbidas, pero sobre todo a obtención do certificado digital ou a clave permanente para poder relacionarse electrónicamente coas administracións públicas. Hai que anotarse previamente para poder participar. Hai que chamar o teléfono do viveiro de empresas, que é 881 981 553. É unha actividade gratuita na que xa hai xente anotada. Desto falamos na xornada de hoxe coa Concellera de Benestar, Catrina Queijo.
A Administración cerca de ti é un convenio que fixemos no seu día, este creo que é o terceiro ano que veñen dende a subdelegación de goberno, para facer o certificado electrónico. Sabemos que para poder tramitar calquer documentación dende o noso propio ordenador, desde un móvil, temos que ter un certificado electrónico ou unha chave 365. Entón, co certificado electrónico é moito máis sencillo. Normalmente, desplazaríamos a facelo, a poder solicitalo e que nos lo poidan instalar, ben nun ordenador ou ben no teléfono móvil, pero neste caso veñen eles aquí, darían unha pequena charla para, do máis básico que é a Seguridade Social, por exemplo, calquer trámite que queiramos facer ca Seguridade Social e poidamos facer a través do noso móvil ou dun ordenador, co certificado electrónico é sumamente sencillo, co cal todas aquelas persoas que queiran obter o certificado electrónico no momento, porque ellos pedirían no momento, sin ter que achegarse a Coruña, poderían facelo aquí o 3 de marzo. Sería o 3 de marzo no Viveiro. No Viveiro de Empresas. Sí. Teñen que anotarse previamente? Sí, porque necesitan un mínimo, pero tamén teñen un máximo. Para que eles se poidan vir a desplazar, temos que ter un mínimo de personas, pero para poder facelo, pois sobre 20 personas máis ou menos, porque é no tempo que eles están aquí en Cerceda que van a instalar eses certificados electrónicos. Moi ben, pois é interesante, esperemos que acuda a xente o máximo posible e que aproveiten esta oportunidade, non? Porque de cando en vez, como vostede di, se pode facer todo aquí. Correcto, sí, podrían facer aquí, instalarlo aquí, e sería o 3 de marzo ás 11 da mañán no Viveiro de Empresas, moi importante. E xa digo, é moi importante tamén que aproveiten esta oportunidade, porque se non terían que ir a Coruña, bueno, pues sería máis complexo e non lle darían esta pequena charla de para que lle serviría. Pois continuamos co informativo para falarlles do Antroido, porque aínda non rematou en partes do Concello, en concreto en Meirama. A Comisión de Festas de Meirama organiza para o sábado, día 7 de marzo, unha festa de Antroido a partir das 6 da tarde no campo da festa de Meirama. Haberá degustación gratuita de filloas e orellas coa lectura do testamento. Ás 8 da tarde hai un concurso de disfraces con premios en metálico para o mellor disfraz tanto en adulto como en infantil, e a partir das 9 da noite a actuación musical do DJ Javi Eiroa. Haberá carpa e calefacción. Nesta organización colaboran os veciños e comerciantes de Meirama e tamén o Concello de Cerceda. Máis actos programados para un futuro en Cerceda, como son as actividades deportivas. Os 11 das vías volveu a presentarse, será dentro do novo do calendario deste ano de actividades deportivas salientables do Concello, os 11 das vías vai a ser, en este caso, xa no mes de maio, o sábado 9 de maio. Se presentaba a pasada semana a cargo do concelleiro de Deportes Óscar Golán, do alcalde de Cerceda Juan Manuel Rodríguez, de María José Fraga de Atlética Silva e de Miguel García, promotor do evento, e tamén de, en este caso, o albergue da estación. Ademais, na presentación entregáronse 687 euros que recadaron na edición do ano pasado para a Asociación Española de Loita contra o Cancro. Os 11 das vías será o sábado 9 de maio e nesta carreira se poden inscribir xa na web carreirasgalegas.com e volverá a haber pois unha carreira para menores, diferentes carreiras para menores, tamén carreira a de maiores, a carreira de 11 km por trail e asfalto, e tamén unha andaina. Parte da recadación de novo se vai a destinar para esta causa solidaria da Asociación de Cancro Infantil e Xuvenil de Galicia. Continuamos co informativo para falarlles agora de outro evento importante que vai haber tamén en Cerceda, como é a carreira de obstáculos Poseidón Reis, que vai a ser o 16 de maio, e destacar que xa ten ou xa supera os 500 inscritos a día de hoxe, cando aínda quedan varios meses para celebrarse. A Poseidón Reis de Cerceda, que celebra a súa quinta edición o sábado 16 de maio, convírtese xa nunha das grandes citas deportivas da primavera en Galicia, porque de novo preténdese que, ou se cree que se van a rondar os 1000 participantes.
Xa decirlles que a OCR Cerceda, que se encarga da organización xunto coa colaboración do Concello de Cerceda, pois esta carreira que organiza Álvaro Sánchez conta de novo que este ano volva a ser un éxito de participación e de organización. Tamén lles falamos do 50 aniversario do Colexio Cruce, porque o Colexio Cruce durante todo este ano celebra o 50 aniversario do que foi no ano 1976, cando se publicaba a orden de creación do Colexio O Cruce, Colexio Nacional Mixto de Educación Xeral Básica, EXB, que era o que había antes, ou cando se fixo e se promoveu este centro, este colexio. Pois ben, dentro de outras actividades, o sábado 14 de marzo se vai a organizar unha festa aberta ou romería a que están chamados a participar a comunidade escolar actual, pero tamén exalumnos e profesores. Xa se está, en este caso, vendendo os tickets para o xantar, que tamén haberá actuacións musicais ao longo da xornada que teremos tempo de seguir insistindo nelas. Máis temas, agora imos a falarlles de unha curiosidade, porque unha funcionaria do Concello de Cerceda, Loli Tasende, ten máis de 40 máquinas de escribir do pasado século na súa oficina do Concello. Nas oficinas de urbanismo en concreto, no Concello de Cerceda, esta funcionaria, María Dolores Tasende López, Loli, ou Lolita, leva máis de media vida exercendo de administrativa neste departamento, dende fai un tempo comezou a recopilar as máquinas de escribir antiguas que decidiu expoñer no seu despacho. O modelo máis antigo é, por exemplo, unha Mignon alemana dos primeiros anos de 1900, que tiña, por este caso non tiña teclas, ademais é moi difícil de conseguir. Loli é unha apasionada destos dispositivos e da escritura en xeral, sempre estivo rodeada deles, xa que é filla, irmán e tía de peritos agrícolas. Coas máquinas retrocede ata o pasado século, cando estas máquinas precisamente foron ferramentas indispensables en todo o mundo. Moitas delas, en este caso, moitas delas foron recollidas por ela mismo antes de ser enviadas ao punto limpo. Ten diferentes marcas, cores, primitivas, modernas, pasando polas máis pesadas de ferro ata chegar ás eléctricas. A súa favorita é unha de soporte negro e teclas verdes que comparte tamén co actor Tom Hanks, que é aficionado a máquinas de escribir tamén e que soña algún día con poder contactar con el para intercambiar tamén os seus pareceres en canto ás máquinas de escribir. Loli incluso adquiriu varias en tendas de produtos de segunda man. Aspira tamén a ter unha vitrina ou varias vitrinas para expoñelas e que todo o mundo poda admiralas e apreciar os avances tecnolóxicos experimentados dende a de palanca e teclado manual ata cinta correctora. Pois nós precisamente tivemos a oportunidade de falar con ela in situ na súa oficina e imos a mirar agora unha reportaxe. Canto tempo levas coleccionando isto? Pois mira, non levo moitísimo tempo, pero a verdade é que sempre me encantaron. Meu pai era perito agrícola. Entón, na miña casa sempre houve moita máquina de escribir. Entón, a mí sempre me gustaron. Pero a miña afición, o sea, non a afición, a idea de gardalas e coleccionalas foi porque aquí no Concello tirábanse unhas poucas, fixos unha limpieza e iban algunhas para o punto limpo. Entón, eu fun ao camión dos obreiros e recupereinas. E puxenas non as estanterías que tiña na oficina que tiña antes. A partir de aí, pois, empezoume máis a curiosidade, trouxen algunha que tiña na casa, por exemplo, esta que era de meu pai, esta daqui de atrás tamén era de meu pai, e tamén me regalaron moitas. De feito, esta, que é a máis antigua que teño, regaloume un señor. E nada, a partir de aí, pois, a miña afición foi medrando. Bueno, canto tempo leva vostede no Concello traballando? Eu no Concello levo 38 anos, vou a facer. Para isto había que estudiar mecanografía, que é algo que agora xa creo que xa nin se leva vostede. Chegou a facer mecanografía? Hombre, claro, eu estuve en Casmonxas, na grande obra de Atocha, e ali había que dar 400 pulsacións por minuto. E agora vamos a falar xa das máquinas, porque hai singularidades, hai cousas moi orixinales, hai cousas que ten moito tempo. A máis antigua que tes?
A máis antigua é esta, que me regalou un señor. Despois, estas de aquí tamén, que as comprei, tamén son bastante antiguas. Hombre, non sabería dicirche, pero bueno, son todas, excepto as que teño expostas, as eléctricas que teño máis por aquel lado, as outras son... De cando falamos? Pois mira, esta é aproximadamente do 1900, estas tamén do 1900 e algo. Hai varias, aquí abaixo tamén teño algunhas que son bastante... En canto a marcas? Sí, bueno, teño esta Mignon AEG, que creo que é alemana, creo que é alemana. Despois hai algunha americana. Teño a Smith Corona, que tamén, por certo, outra curiosidade, que Tom Hanks é coleccionista. Teño aquí, porque compartimos a mesma... Bueno, compartimos máis, pero bueno, este que me encanta a min, por ter o teclado distinto en color verde, tamén a ten el. Entón, fíxome gracia plastificalo e poñelo aí comigo. E sempre fago a broma que digo que o vou invitar a vir. Destas todas que ten, algunha anécdota, algunha cosa para conseguila, algunha que, bueno, falaba de que algunha pesa muitísimo. Sí, pesan bastante. Así como as vedes aí nesa estantería, coloquei na seu, quitei as portas, que tiñan portas, as estanterías, quitei as portas, e as de arriba de todo, algún compañeiro tomou que axudar a subila, que pesan moitísimo. Sí, varias, As antiguas pesan todas, casi todas. Están feito de materiales de ferro. Sí, de ferro, sí. Son moi pesadas. E do funcionamento, algunha destas antiguas funciona? Eu creo que funcionan todas. Sí, faltalles mantenimiento porque tampouco lles fixen así moito caso mentras que non faga a exposición. Estou esperando que o señor alcalde me compre unhas vitrinas para cando me xubile non ter que leválas para a casa. Unha exposición que sería aberta a todo o mundo. Sí, aquí eu xa lle teño o sitio buscado e todo, agora falta, a decisión do alcalde, además da corporación, por suposto. Bueno, se alguén nos está escoitando e dice, pois eu teño aquí unha bonita que non me importaría que fora para esa exposición, podría aportar? Hombre, claro, de feito, eu digo a todo o mundo, mira, se tes algún ano fallado que non lle des a precio, tráena para aquí que eu vouche cuidar ben. Eu prefiero que a regalen, máis que nada para despois evitar calquer historia, sabes? Pero, bueno, deronme moitísimas, comprei tamén varias, pero, bueno, a xente é moi xenerosa, Si vou a unha feira de antigüedades, si vexo unha película da Guerra Civil, se vexo calquer película, agora están moito de decoración, utilízanse moitísimo de decoración. De feito, a miña filla máis bella dicíame, bueno, esa chatarrada que tes ali, pero debeu de ver en algún sitio nunha revista de decoración seguramente, entón xa me dicía, mamá, si me deras aquela, digo, ai, se siente. Interpreto que ten na casa máis. Non, na casa non, as que tiña na casa trouxenas, para que? Creo que teño 65. Curiosamente, ainda trouxen hoxe dúas, que me as levaron a casa. Si alguén ve isto, pois, que se quere facer algunha aportación, sobre todo Tom Hanks, se quere facer algunha aportación, pois aquí serán moi ben cuidadas. Pois imos a rematar xa co tempo. As previsións para mañán xoves é de que Galicia vamos a quedar nunha situación anticiclónica transitoria, xa chegando unha nova fronte durante o venres, pero de momento, mañán xoves, vamos a amencer con néboas no interior e brétemas costeiras no litoral atlántico e os ceus irán quedando despexados progresivamente. Co avance da noite de mañán iránse anubrando os ceus, agardándose chuvias xa polo oeste de cara á noite ou xa de madrugada. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso, mentras que as máximas van a ascender lixeiramente. O vento vai a soprar do suroeste frouxo, aumentando en intensidade no litoral noroeste pola noite. Pois co tempo rematamos o informativo, nada máis. Gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.